As altas temperaturas rexistradas durante a fin de semana non foron impedimento para os centos de visitantes que pasaron pola feira do automóbil híbrido e eléctrico de Ribeira. Os asistentes puideron coñecer os últimos modelos do mercado expostos na Praza de España. O balance desta sétima edición foi do máis satisfactorio tanto no que respecta ao número de visitantes como de vendas. E creo que iso é síntoma de que se están facendo as cousas ben e que, dende logo, pois que esta feira se está consolidando no panorama autonómico e que, ademais, pois, efectivamente, o fai pois cun bo feedback, non, por parte pois de todos os stands. A aposta pola eficiencia enerxética ten tamén a súa recompensa en materia fiscal, tal e como indicou o conselleiro de Facenda que este domingo se desplazaba ata a feira. A tributación, a fiscalidade que temos para os coches de ocasión pois, é a máis vantaxosa de España. Rebaixamos no ano 2014 o imposto de transmisións patrimoniais do 8% ao 3%. Por tanto, pois, é unha vantaxe importante para que se faga unha idea. Un coche duns 18.000 euros pasaría de pagar uns 1.700 euros de imposto a 545, con o que supón un aforro de máis de 900 euros por un vehículo medio deste tipo. Dende a entrada en vigor desta medida no ano 2014 foron máis de 173.000 os galegos que se beneficiaron desta rebaixa fiscal á hora de adquirir un vehículo moito máis eficiente, contribuindo así á renovación do parque móvil de Galicia.